Nese sentido, entendemos que se podía facer máis, pero algunha actividade sí. Acordouse a eliminación, supresión ou anulación de acordos, facer un chamamento a toda a poboación, o conxunto da poboación de Santiago de Compostela, a que se sume a moción ao pleno, xustamente con esta idea para recuperar a memoria histórica desde o 36. E, pois, nese sentido, falando desas represalias, na Praza 8 de Marzo, tamén para reivindicar dúas cuestións, non? Normalmente facíase pois, na Rúa do Vilar, no lugar onde estivo a imprenta Nós, desta vez ímola cambiar a Praza 8 de Marzo, tanto pola razón, porque ali houve pois, un almacén da editorial Nós, ali ao pé, por tanto, queremos tamén reivindicar outros espazos e outras zonas vinculadas á figura de Ánxel Casal, e tamén por ser esa Praza de 8 de Marzo vinculada tamén a mulleres, porque queremos aproveitar para reivindicar as figuras das mulleres tamén represaliadas despois do 36 e entre elas tamén pois, o sufrimento e todo o que fixo tamén polo noso país pois, unha persoa como María Miramontes. Non? De tantos homes e mulleres que tanto, xa digo, traballaron justamente por unhas condicións mellores de vida, por tantos traballaron pola liberdade, levase a cabo o punto número 4 desta declaración institucional que falaba xustamente de que o Concello de Santiago, por 26 persoas que sufriron algún tipo de represión justamente despois do un monumento, unha escultura do propio Ánxel Casal e aproveitar e hai que buscar un espazo, un lugar, unha localización porque, claro, xa digo que para nós non debería ser só a escultura de Ánxel Casal, senón que debería poder levar a placa de todas estas persoas que onde figure o nome, que a xente que é algo realmente terrible, non? Que a xente que pase o tempo e que non lembre os nomes das persoas que perderon a vida justamente por defender a democracia, por defender a legalidade vixente.